Non é, que, que, non é unha novedade que se fixase este ano, levamos xa pois, traballando coa Consellería durante moitos anos. cada ano vamos eh, a través dun, dun proxectos que nos, nos representamos, eh, a, a pé hai moitas zonas que son improdutivas, que son fangosas, entonces o que ese proxecto vai basado pois, en recuperar pois a zona. Entón, vai ser facendo por fases, esta que mirades agora aí foi a última que se fixo, unha recuperación de 20.000 metros cuadrados con area, e se lle sementaron 2 millóns de da meixa japonesa. Isto contamos que, se todo vai ben, dentro de dous anos, pois as mariscadoras empezarán xa a recoller a, a colleita desta zona. Unha zona que era improductiva. Exactamente, as, eh, que as zonas productivas o único que temos que facer é cuidalas e limpialas. Entón, as zonas improductivas, pois temos que facer este proceso para que mm, siga tendo o traballo a xente. Entón, para nós é moi importante seguir a administración que siga colaborando neste proxecto con nós cara ao futuro para que o día de mañán, pois, en vez de eh, 150 mariscadoras, podían traballar 200 mariscadoras ganando un sueldo digno. Iso é do que se trata estes proxectos. Cando se refería Clemente a que non é a primeira vez que se actúa, que se actúa sobre este espazo en concreto, non é a primeira vez que se actúa co, o tan, para a regeneración no, ou... falamos da eh, da, cof, da de Rondela. Vale. A cofradía de Rondela ten un ámbito para traballar as maiscadoras da cofradía de Rondela. Entonces se levamos en total con con esta zona recuperada sobre cerca de 200.000 cuadrados recuperados de zonas improdutivas. Bueno, pois pues moi ben, eu creo que pouco máis que apuntar o que xa explicou o patrón maior, a verdade é que eu quero lle agradecer A oxe o patrón maior de Redondela, pero tamén a todos os patróns de, de Galicia, e hoxe está aquí o presidente da Federación de Pontevedra, e por suposto me refiro a él tamén, de agradecerlle, como digo, esa complicidade que hai entre a administración e o sector para non solamente ir recuperando zonas improdutivas, sino tamén para o cuidado da biodiversidade. Eu creo que este colectivo de mariscadoras, de mariscadores, os seus patróns e patronas maiores ao fronte, o que están é eh, axudándonos a todo o colectivo eh, a manter pois a biodiversidade de darnos as zonas, a incrementar a producción das darnos zonas marisqueiras e, por suposto, que non é un empeño no que estamos eh, traballando con eles, como ben decía o patrón xa fai moitos anos, pero con unha incidencia maior dentro do ano 2010. Eh, neste programa operativo nos dispuxemos dentro de todo o programa hasta o ano 20 de máis de 37 millóns de euros para axudarlle as cofradías neste compromiso que teñen do, de contribuir a manter a biodiversidade, de incrementar as zonas de producción, de de buscar máis e mellores postos de traballo para a nosa xente e tamén co seu traballo pois non seguir disfrutando nos platos dos um, produtos excelentes que teñen as nosas rías. Con eses 37 millóns de euros noso que estamos é eh, axudándolles a eles a manter pois unha asesoría científica que teñen todas as cofradías prácticamente, un seguimento continuo das, das súas zonas de produción e tamén eh, a vixiancia, unha axuda que se lles dá tamén para que eh, pois ese colectivo de que intentan pois destragar o traballo dos profesionais se, atopen por o menos con unha resistencia forte. Así é que ahora estamos comprobando os traballos que realizaron este ano, unha, un proxecto colectivo que sale xa do ano pasado, a convocatoria facémolas eh, plurianuales para que poidan desempeñar ben o seu proxecto, adecualo ás épocas do ano donde resulta mellor facer cada un dos traballos que veñen nas súas propostas de regeneración e nese sentido, pois, eh, tamén xa adianto xa, que nas próximas semanas, creo que sobre o día 9 máis ou menos, saldrá publicada xa a orden de axudas para o ano de 18 e de 19. Así que animo a todos a que sigan presentando proxectos e fagamos eh, a mellor xestión posible destes de fondos comunitarios que nos axudan en definitiva a todos. Unha Harcher, unha empresa que chama Proameixa, a cual eh, nos, eles veñan aquí a nosa cofradía a buscar os que son as ameixas para desovar, entonces eles fan a produción con a ameixa nosa de aquí. O xa, sea, eles desoban, nos pedimos a cantidade que necesitamos, e non la fan eles, e a compramos e a sementamos. E desde aí, creo que tres ou catro anos estamos... Ao principio eran máis porque había máis xente maior, agora cada vez é xente máis nova, entón van se jubilando menos, entón nos para manter o que é o equilibrio entre produción e extracción, o que facemos é, según se van jubilando, pois vamos metendo xente nova no sitio. O que, como dixía antes, estamos facendo estes generacións caras ao futuro, porque se canta máis producción teñamos, máis xente podemos meter a traballar. Ese é do que se trata.